Porque estábamos xurados xa na parte de atrás do escenario, pois a piques de sair para traernos aquí o seu veredicto e saber quen é o gañador ou gañadora desta segunda edición do concepto Festival da Canción Liceo La Paz. Para ir relaxando un pouco máis, antes de dar ese veredicto, vamos con posiblemente unha das primeiras artes coas que se comezou a manifestar o propio ser humano, que posiblemente o ritmo. Vanos acompañar agora mesmo aquí no escenario coa súa marimba a Carmen, que depois ten que salir disparada porque ten que cantar unha delas, que teñome que cambiar rapidamente. Bueno, estamos aquí acompañando a marimba, grupo de percusión de Alejandro Pereiras, que é profesor do Conservatorio, maestría de percusión, e acompañados pola Escola de Danza do Liceo La Paz.